Bo día. Blandino, Blandino. Estás amijando aí o enchufe ese. Buenos días a todos. Vamos a empezar a sesión ordinaria do Pleno e aprobación do se procede das actas das sesións anteriores. Blandino, ten usted algo que decir? Aprobadas por unanimidade. Informe da Alcaldía sobre a adquisición da finca próxima aos núcleos urbanos do municipio para vivendas destinadas á poboación moza. Bueno, como este asunto, creo que é obriga miña, ainda que se sacou a concurso, de informar ao Pleno, porque, bueno, pues creo que ten a súa trascendencia. De feito, se non hai novidade, que a única oferta que se presentou, vamos a escriturar o vindeiro luns, porque a empresa que é dona dese predio, pois ven desde Ponferrada e pediu de que fora para o luns da semana que ven. Axudicouse, concretamente, creo que son 44.000, casi 45.000 metros cuadrados polo precio, incluído IVA, porque ao ser unha empresa ten que editar... Vai aquí, interventora. Esta é a nova interventora que hai. Estou nun pleno, Alberto. A única empresa que efectivamente se presentou, a única oferta que tivemos foi da que está ao lado dos Loureiros, que é unhas antiguas naves que había de, creo que eran de que eran, Alberto? Digo, Marcos, de conexos ou de que eran? Porcos? Cerdos? Bueno, si, non, xo sei que hai moitos anos que cerrou a historia. Bueno, a idea, en principio, cando menos hai que estudiala aínda, porque agora habrá que saber cales son os intereses dos xóvenes, porque hai moitas dificultades para os mozos de efectivamente poder construir unha vivenda. Estamos observando, eu estou vivindo na miña propia carne, pero, bueno, dos meus fillos, pero estou vendo que efectivamente costan moito e creo que os rapaces, os mozos que están quedando nas casas cos seus pais que teñan unha alternativa, ben por compra ou por aluguer, que iso é o que hai que valorar. Eu creo que sería bo, secretario, por facer unha enquisa entre os xóvenes que queren, se teñen intención de, efectivamente, alugar ou de mercar, mas as condicións en que poidan ser. Hai que estar atentos tamén ás axudas que nos poidan dar as administracións, sempre e cando nos den autonomía para nos facer adxudicar aos mozos do noso Concello, e preferentemente, digo, na valoración, habrá que poñer puntuación suficiente como para que poidan ser fundamentalmente os do noso Concello, e ver a posibilidade de que sexa nun sentido de compra ou sea un aluguer. Bueno, de calquera xeito son 45.000 metros cuadrados, que o saiban, e 45.000 metros cuadrados son moitos ferrados de Noso Señor. Entón, a finca é suficientemente grande como para pensar única e exclusivamente en viviendas para os xóvenes. Habrá que facer un plan especial, onde que as dúas primeiras, a nosa intención, ou polo menos a miña, era de sendo unhas edificacións anteriores ao ano 75, non necesitan recalificación urbanística, se poden adaptar perfectamente para facer viviendas, ainda que sean adosadas, pois as dúas primeiras naves poder facer desta maneira con un xardín ou con unha zona de un porche, no que é esta nave alargada, se é viable desde un punto de vista urbanístico. Pero no resto habrá que facer un estudio, un concurso de ideas de que é o que facer nos 45.000 metros, sempre con esta finalidade para os xóvenes, ou unha zona de recreo, ou incluso poderíamos pensar que, ao mellor, igual, tendo aí tan cerca ao centro de saúde, algo para a terceira idade ou para a residencia ou centro de día ou algo, centro de día, de noite ou destas cousas, ainda que estábamos en tratos co tema do de Concheiro de Mabegondo, pero, bueno, de momento ainda non recibimos a contestación no sentido de que os herdeiros estuveran dispostos a vendelo polo precio que había proposto ou habíamos chegado a acordo co patrón. E, a vista deso, a miña obriga é informarvos. Vamos a escriturar o luns
Digo o precio, que incluído o IVA, porque son 400 e pico mil euros, incluído o IVA son 500.000. Penso que, dado a cercanía que está do centro do pueblo, é unha boa compra. Evidentemente, pois, a finalidade é esta que vos acabo de decir. Este é o informe que vos tiño que... Non sei se queredes facerme algunha pregunta ao respecto. Blandino, Según vai avanzando máis o proxecto, pois xa veremos se fan preguntas. O momento está moito no aire, tampouco non sei moi ben que preguntar. Ten toda a razón do mundo, porque de calquera forma unha cousa é a idea, creo que é unha boa idea de vivendas para a xuventude, e outra cousa distinta despois o proxecto según se vai materializando. O principal é a idea en vivendas para a xuventude, logo despois que se pode facer algunha outra cousa é a maiores, pero a idea principal é esa. Teño que reconocer das vivendas, sí que me parece interesante. Como se leve a cabo xa se irá mirando, pero sí que é interesante, a priori. Moi ben, don Blandino, ou Blandino Secos, ou Blan. Agora, eu teño que reconocerlle que, efectivamente, me acordo unha vez que me chamaron excelentísimo, e se me cuadrou bueno, vámoslo deixar aí, que non ten nada que ver co asunto. Segundo asunto é informe da Alcaldía sobre as novas sendas peonís da estrada AC542 no Concello de Abegondo. Si é certo de que, efectivamente, o pasado sábado, despois de moito tempo, porque houve que expropiar os predios que estaban á beira, había dous cachos, un era un Montouto, precisamente ali por diante da Flor de Montouto, que quedou un tramo, e hai outro cachiño que temos que negociar, chegado á carretera de Sarandós, indo hacia a igrexa. Ali é un propietario particular que hai que facer unha escollera porque fai falta, a ver se noutro plan o metemos, pero de principio, dende a acera que hai, que ven dende Abegondo, ata a carretera que vai para Sarandós, e, no caso de Mabegondo, desde o acceso hacia a carretera que vai para San Pedro de Nós no Concello de Oleiros en San Tirso, ata a rotonda que hai de acceso para a Cidade Deportiva para a 6, ali todo o marxen dereito, pois de facer uns sendeiros que ascenden a 540.000 euros, 530.000 euros, e que xa licitou a Administración Autónoma o luns pasado. Por lo tanto, tamén vos informo, porque é un tema que levara eu personalmente de haberlo xestionado coa Consellería de Infraestructuras, pero, bueno, hasta ahora a mí non me gusta anunciar as cousas mentras non son reais, como son neste caso, parece que vai ser real, salvo que quede desierto o concurso, pois, además ten un prazo de 6 meses, pero que dentro de 6 meses xa se xan realidade esas para a mellora da seguridade vial da 542. Algo a dicir? Non. Dígame. Acabas de dicir que Montouto é hasta a carretera que vai a Sarandós. A de baixo ou a de arriba? A carretera que vai para Sarandós, hai dúas. Hai a que vai polas Nojeiras ou a que vai por Geixade. Sí. A que vai por Figueiroa, polas Nojeiras. Vale. Que sea das mesmas dimensións que vai ir esta, que vai de 2,5 metros, pero hai xa unha acera. Na iglesia. Bueno, a rotonda, non sei se dixen a iglesia, pero, bueno, a rotonda é no acceso onde está a reserva da biosfera. Antes de empezar coa moción, porque xa nos coñecemos o señor alcalde máis eu, teño que dicir que hai unha errata aquí na última páxina onde pon termo municipal de Coirós, é porque Pura, a concelleira de Coirós e máis eu, traballamos man con man. De todos xeitos, teño aquí a moción de Coirós para enviarlle ao WhatsApp ao alcalde se quere, para que vexa que non se parece nada a de Abegondo. Entón,
vostede siga, lea, e depois diré o que teño que dicirlle, que, bueno, Os poderes xa non fai falta que lle responda que xa vostede xo dixo, o sea que tampouco... Non, eu digolle a verdad, é dicir, é unha moción na que traballamos os dous, man a man, e probablemente a min pasouseme algunha cousa que compartimos os dous. Pero teño a moción de Coirós aquí, pode haber, non ten nada que ver coa de... Venga. Bueno, os poderes públicos garantirán a conservación e promoverán o enriquecemento do patrimonio histórico, cultural e artístico dos povos de España e dos bens que o integran. Calquera que sexa o seu réxime xurídico, a súa titularidade, a lei penal sancionará os atentados contra o patrimonio. Este parágrafo corresponde co artigo 46 do título primeiro dos Dereitos e Deberes Fundamentais, capítulo 3 dos principios reitores da política social e económica que se recolle na Constitución do Estado español. Desenvolverase posteriormente no artigo 27.18 do Estatuto de Autonomía. Certo é que somos un país cunha grande riqueza patrimonial que testemunha o antiga que é a nosa sociedade, canto se desenvolveu ao longo da historia e cal foi o seu papel nesta. Dende o Bloque Nacionalista Galego pensamos que unha sociedade que coida do seu patrimonio, xa sexa cultural ou arquitectónico, artístico ou literario, paisaxístico ou ambiental, é ao fin unha sociedade moderna preocupada polo país e implicada no seu desenvolvemento e no benestar da súa xente. Aínda que a legislación é moi clara no que respecta á conservación e defensa do patrimonio, sexa este do ámbito que sexa, e tendo en conta tamén que no Concello de Abegondo a conservación do patrimonio é cando menos moi deficiente, certo é que as competencias no tocante a todo o que ten que ver co patrimonio están nas mans da Xunta de Galiza, mais dende o BNG pensamos que isto non é excusa para non tecer redes de colaboración entre institucións e traballar arreo na recuperación patrimonial. Tamén é certo que agora parece ser que vai haber unha modificación e a Xunta está pensando en pasarlle aos concellos as competencias en este tema de patrimonio. A pouco que un paseo por terras abegondesas, se xa algo observador, encontrarase cun patrimonio arquitectónico en moi mal estado. Capelas abandonadas, por exemplo, a de Santa Ana a carón do Encoro de Abegondo, Cecebre, a de Santo Amaro en Figueroa, a de San Paio en Vilacova. Hórreos en rehabilitar, a ponte medieval de Beldoña chea de silvas e outro tipo de vegetación, a ponte das Táboas en similar situación, casas blasonadas que non se recollen no pexón, fontes e lavadoiros sometidos a cuestionáveis reformas, muiños de auga moi deteriorados, algúns conservan só as 4 paredes, outros, moi singulares como de Cabanas, preto do colapso. Toda unha estructura de enxeñería hidráulica presa do esquecemento, unha mágoa nun concello que conta con 3 importantes concas fluviais e unha grande cantidad de regos, regatos, fontes e así unha longa lista. Patrimonio arqueolóxico que non recibe ningunha atención por parte das autoridades. Temos mamo a sinxelizar onde se atopan algunhas xa teñen sufrido múltiples danos debido a que se descoñece a existencia destes túmulos. Temos minas de época galaico-romana. En similar situación atópanse os nosos castros, convertidos moitos deles en eucaliptais, por exemplo, de Montouto, outros afectados por maquinaria pesada, como na década dos 70 Castro Maior, algúns con edificacións no propio castro, como acontece en Horto. Atendendo a todo dito, até aquí, dende o BNG de Abegondo queremos focalizar os esforzos en todo o patrimonio arquitectónico, cultural e etnográfico que está ligado á auga no Concello de Abegondo. Muíños, lavadoiros, fontes, pontes... Ademais, compre lembrar que a legislación vixente obriga aos concellos a manter e actualizado o inventario dos seus bens, dereitos e accións conforme ao artigo 17 da Lei 7/1985 das bases de réxime local e o artigo 32 do Regulamento de Bens das entidades locais. Este inventario debe recoller tamén os bens culturais e etnográficos de titularidade municipal como fontes e lavadoiros. É necesario dar cumprimento a esta obriga legal e garantir a súa actualización. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego propón para o seu debate a aprobación dos seguintes acordos. Inventariar todas as fontes, lavadoiros, muíños, pontes do termo municipal de Abegondo, incluir estes elementos no catálogo municipal de bens patrimoniais dando cumprimento á legislación vixente. Elaborar un plan de limpeza urxente para eliminar a vegetación e restaurar o funcionamento das canalizacións afectadas. Deseñar e executar un programa de análise periódicas das fontes para coñecer o estado da auga e poder adoptar as medidas necesarias para mellorar o estado da mesma. Redactar e desenvolver un plan de recuperación, conservación e sinalización das fontes, lavadoiros, muíños, pontes do Concello, co obxectivo
de poñer en valor este patrimonio vinculado á memoria colectiva e ao traballo das mulleres en moitos casos, e iniciar un plan de recuperación, restauración ou mantemento de todos os elementos venceñados á auga. Vamos a ver, Blandino, independentemente de que, polo menos a proposta que veo aquí puñou o Concello de Coirós, evidentemente nos agradecemos moitísimo. Moi ben. Agradecemos moitísimo o interés que poida ter como partido político en presentar conxuntamente en máis dun concello a mesma ou parecida moción para exaltar, pois, en este caso, pois, a auga e o patrimonio cultural que xa máis veces o presentou. Voulle dicir unha cousa. Case me parece, non digo un insulto, que non é o caso, pero case me parece de moi mal gusto que fale do tema da auga aquí en Abegondo cando somos recoñecidos por toda Galicia o concello que máis mirou pola auga. E máis, non solamente eso, sino que por enriba nós fomos os primeiros que editamos, gracias ao enxeñeiro Carlos Agrónomo, un libro sobre as captacións individuais de auga en Galicia, que non había. E máis, levamos 3 LIFE da Unión Europea en conxunto coa Administración Autónoma para determinado tipo de actuacións. Por un lado, para as augas subterráneas, para facer como se chaman isto, depuradoras de augas residuais biolóxicas, logo despois para facer o Life Rural Supplies, que foi para atender as traídas de augas que hai e recuperar todas esas traídas de augas as que quixeron recuperalas, e por último o Life Waterway, que era o de non solamente neste concello, sino que colaborando con a propia Administración Autónoma, incluída a Deputación Provincial, non son só recuperar as fontes por camiño de Santiago, indo desde o camiño inglés. Home, que poderíamos facer un inventario tamén, a parte de todo eso, ser os mellores de toda Galicia traballando no tema da auga, con 3 LIFEs, que fixéramos unha presa que por seu propio peso abastezca, que é un caso tamén único en toda Galicia, polo seu propio peso, o 85% da poboación de Abegondo, que non sea suficiente, pareceme ben, que teñamos que facer moito máis, por suposto que debíamos de facer moitísimo máis. A pesar de ser os primeiros, deberíamos de ser non os primeiros, de categoría especial, como se fora no Tour de Francia o Tourmalet, categoría especial, é dicir, deixar a distancialos a moitos anos luz ao resto dos concellos. Pero, bueno, tamén o Concello ten outras necesidades que, evidentemente, son as que reclaman os veciños. No da auga, discúlpeme vostede, pero, home, si, home, podemos recuperar algún lavadoiro máis, intentámoslo ali, como o de Sarandós, que o metemos nunha subvención, ao final non nos veo. Houve un en Montouto que, efectivamente, se fixo ali na Fraga, que se recuperou, que non o utilizan para nada os veciños, que está abandonado. É certo que hai determinado tipo de historias que se podían facer. Intentamos recuperar as fontes, e, de feito, moitas delas as recuperamos, con aquel proxecto 1 dos LIFE, e seguimos traballando no asunto. Agora, de aí a promover a catalogación, protección e toda esta historia, podemos promover, pero, bueno, seguimos traballando. Eu, dende logo, se vostede considera que isto é prioritario para o Concello, bueno, pues me parece moi ben que cada un ten as súas ideas. Dito isto, se lle estou dando a resposta e, polo tanto, nós vamos a votar en contra. Votos a favor desta iniciativa, votos en contra. Seguinte asunto. Procede relativa á reivindicación do día 25 de novembro, a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Neste 2025 cumpríronse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista aprobada no 2007. Despois dun intenso traballo de escoita social, esta foi unha lei pioneira e vanguardista a nivel europeo. Contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e, como consecuencia do patriarcado, ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que sofren. Desde entón, gracias á presión da mobilización feminista e ao esforzo de distintos colectivos, tamén do nacionalismo galego, houve distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén,
non é suficiente o sistema de loita contra a violencia machista en Galiza, porque sofre unha fonda desidia no desenvolvemento do marco legal e os recortes aplicados nos servizos públicos durante as crises económicas. Aspectos recollidos na lei como garantir a atención psicolóxica na atención primaria non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores ás aprobadas hai case 2 décadas e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa as víctimas de violencia sexual, non se garante a formación especializada dase dos profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista. O ámbito judicial segue arrastrando unha enorme revictimización, falta financiamento e persoal para os CIM. E os ámbitos estratégicos, como o ensino público, non hai un verdadeiro plan de educación afectivo-sexual. Eliminouse a materia de igualdade e inténtase impor un mecanismo de control ideolóxico para restar espazos ás iniciativas feministas do profesorado e do estudantado. No verán de 2025 coñecemos un informe contundente e incontestável do Consello de Contas, no que se avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero. No período 18-22, entre outras cuestións, este informe sinala que, malia a súa importancia, a Xunta de Galiza só destina na prevención o 3% dos recursos. Ademais, o informe sinala o recorte de persoal e de falta de construción dun sistema público e directo de atención ás víctimas, de maneira que o Goberno galego foi descansando funcións nos concellos, sobrecargándoos ou privatizando servizos. Así, no período 18-22, os centros de acollida para vítimas da violencia son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas. Tan só o Centro de Emerxencias para Víctimas de Violencia de Xénero é un centro propio. Da mesma maneira, tal e como denunciaron colectivos feministas, profesionais e o BNG no 2024, a Xunta privatiza os centros de crise 24 horas para a atención de violencia sexual. Mais de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta segue ocultando a súa información. A privatización, precarización ou carencia de servicios públicos son un obstáculo na loita contra a violencia machista. É por isto que é fundamental tanto acrecentar os recursos económicos para este ámbito como reforzar os servizos públicos. Neste 2025 cúmprense tamén 30 anos da Declaración de Beijing. Hai que lembrar que se recoñecía internacionalmente algo que hoxe é cuestionado abertamente, que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz, e que menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Daquela, equiparábase por primeira vez a violencia contra as mulleres como violencia de xénero, entendendo esta como unha construción cultural susceptible de ser modificada no tempo e a través dos procesos de socialización. No 2024 foron asasinadas, segundo as estatísticas oficiais, 5 mulleres en Galicia. Hoxe hai máis de 6.000 casos activos en Biogen. En o que vai de 2025 houbo varios feminicidios e intentos de feminicidios en Galiza. A violencia machista é unha realidade incuestionable, constitúe un problema de dereitos humanos e é o principal problema da vida das mulleres e, polo tanto, as institucións deben reaccionar reforzando recursos e servizos públicos. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Instar a Xunta de Galiza a adoptar as seguintes medidas. Atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral de violencia de xénero na Comunidade Autónoma no período comprendido entre o 18 e o 22. E, singularmente, pautar o incremento de persoal o incremento do orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. 2. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIN, facendo especial énfase na creación deses centros naqueles concellos, comarcas nos que actualmente non existe ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio
para a acreditación do CIN. E terceiro, reinternalizar no sistema público os centros de crisis 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación destes servizos con cadros de persoal suficiente para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 26 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. Vamos a ver, eu sei, eu levo dito moitas veces, pero, bueno, insiste a súa tipo de política de facelo en todos os concellos, un partido político, de presentar unha moción tipo para facer política electoral. Eu, evidentemente, como comprenderá, non podo negarlo, está no seu dereito, ten toda a razón do mundo. E incluso, en vez de mencionar a todos os organismos que teñen competencias en isto, se dedica a facer a súa política electoral contra neste caso, contra a comunidade autónoma, non menciona ni siquiera o goberno central, que polo menos din que tamén teñen competencias en violencia de género, non sei se é certo ou non, que non é a miña competencia, pero, de calquera forma, entenderá vostede que todos estamos en contra da violencia machista. E se home fixera algunha proposta, ainda que fose desde aquí, para o propio Concello, ou de aquí para a comunidade autónoma, sin tanta leria criticando, bueno, me parece moi ben. Se algún día goberna o partido que vostede representa a Galicia, supoño que xa o facerá mellor que ninguén nesto e no resto, porque non sei se chegará o presupuesto da Comunidade Europea enteiro para facer todo o que di que pode facer o bloque aquí en Galicia. O gallá que o faga e que se algún día goberna, pois que teña. Pero mire, as nosas competencias, eu nunca lle trouxen aquí ninguna proposta de ningún partido, polo menos do partido ao que representamos nós, criticando nin ao Estado Central, nin a ninguna outra organización, nin a Diputación, nin a ninguna outra que estuveran gobernando outros. Non é a miña competencia, aparte de algo, ou non é a nosa competencia, de algo que evidentemente afectaría presente ali no Parlamento, que me parece moi ben, e supoño que ali xa terán os recursos necesarios para facelo. Neste caso, se viñera con boas intencións, en vez de andar criticando e poñendo a caer dun burro a organización que leva a Xunta, que é o dereito do partido que vostede defende, pode dicir as cantidades. Home, teño que dicirlle unha cousa. Creo que relativamente pareceme un pouco, vamos a decir, extraño de que proteste un pouco. Eu as últimas noticias que vin que algúns representantes ou afiliados do Bloque Nacionalista Galego se dedicaban a algunha cousa que non vou mencionar aquí porque me dá vergoña, porque é pública e notoria na provincia de Ourense, xa que fala de toda Galicia. Non, sí que digo yo, fora de que quede grabado, porque me dá vergoña de que membros do nacionalismo se dediquen a esta historia. Creo que un deles está estes días en como lle chaman, nos medios de comunicación. Podo asegurar que non é que sea violencia de xénero, é violencia de xénero, pero ademais con implicacións bastante máis graves que sendo unha persona adulta. Entonces, non quero mencionar ese tipo de historias, ni moitísimo menos, nin tampouco decir que todo o mundo faga igual, pero non é, de verdad, sinceramente, non creo que sea motivo de un pleno dun concello, igual que no resto dos de Galicia, pois andar facendo ese tipo de lerias. Me parece moi ben a efectos electoralistas po partido que lle manda a facelo, pero nós non nos dedicamos, neste concello, non nos dedicamos a traer mocións de ningún partido criticando o que está ocurrindo ahora en Madrid ou que fan na Diputación. Non o vamos a facer. É mal mandárnoslos. Nos limitámonos ao que é o noso concello, e sinto de verdad, independientemente de que estamos de acordo en contra con todas esas medidas, estamos de acordo con todas esas medidas en contra da violencia machista, pero, bueno, non queremos facer electoralismo con este problema que, desde logo, ni tampouco meternos nel. Dígame vostede. Para non querer facer electoralismo, non querer atacar ao Bloque, eu non sei se iso que di de Ourense é verdade si ou non. Non sei se é afiliado do Bloque ou non é afiliado do Bloque, non o sei. Si sei que, por exemplo, o PP ten un concelleiro que está pendiente de xuizo precisamente por ese tema, e non di vostede nada, é do seu partido tamén. Algúns outros máis dentro do PP tamén están pendientes de xuizo por ese tema. E a mí o que me arrepía, é dicir, hai o martes as alumnas de segundo de ESO do instituto no que estou eu fixeron unha performance onde dixeron, e eu tuve na que interpretar, onde dixeron o nome das 38 víctimas de violencia de xénero que houbo este ano en España. E era Esterrecía.
Uso a palabra galega porque non ten traducción. Esterrecía. Estou totalmente de acordo, que, por certo, está aumentando, en vez de disminuir, debe de ser gracias ás políticas que se fan a nivel estatal. Vamos a ver, pois vou dicir, así realmente, non lle vou dicir o nombre. Hai un afiliado do Bloque condenado por violar a unha nena de 7 anos. 7 anos estuvo encarcelado, por si non o sabía. Por si non o sabía, digo yo eu. De acordo? Entonces, non vou dicir nombres ni nada polo estilo. Vamos a ver que, evidentemente, elementos sanos en todos os lados, en todos. E sinvergüenzas sanos en todos os lados, sí é certo. Pero, bueno, evidentemente non se pode escupir para arriba. De acordo? Sí. Certo, por parte do Bloque da CIG, así é certo. E machistas, Pero vai ver San Caetano, como está colgado de carteles machistas totalmente, e non dixo que a Ana Pontón que estaba necesitada. Ninguna soa condena. O presidente da Xunta. Bueno, vale. Vamos a ver, mire, eu hasta incluso estaríamos dispostos a absternos na súa proposta se puxera tan siquiera tamén un pouco. Xa sei que lle fastidia, pero poñer ao goberno central tamén que algo terá que ver con isto. Pero non, xa sei que aí participan e colaboran e daquela non poden criticar, teñen que estar caladiños. Eu entendo, pero mire usted, aquí non facemos política de partido, que o saiba. E se mencionei antes, e retiro, non o meta no tal, porque non teño por que andar dicindo determinadas cuestiones que ocorreron no pasado e que efectivamente están ocorrindo ainda día de hoxe. Bueno, o que está agora un día no medio de comunicación é un tal Martiño que é ex-Marea e que creo que os da Marea, salvo raras excepcións, normalmente solían salir do nacionalismo. Pero, ao mellor, evidentemente, aí non sei se estaba afiliado, doutro sí que é certo. Non sei se era a nova, se era a vella, eu que sei, non sei o que era. Dito isto, se polo menos mencionara a, como lle chaman, o goberno central, home, pois absteríamonos e deixaríamos que a súa moción fora para diante. Pero, querido amigo, non se pode facer política electoralista e partidaria, porque creo que todos temos moito que esconder, e o Bloque tamén, a ver se nos entendemos. Por lo tanto, votos a favor, votos en contra. Siguiente moción. A aprobación se procede da moción para instar a Consellería de Medio Rural a iniciar un plan de recuperación do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. Bueno, esta moción en sí non é unha moción que sea do Bloque, senón que vén de unha reunión que mantivemos cos representantes dos e das traballadoras do CIAM, que nos pasaron un documento con todos os puntos explicativos de todo o que está pasando no CIAM, que é este que está aquí. Se o queredes, podo pasalo. Di que non veu do Bloque, non? Di que non saliu do Bloque. O documento este dos traballadores... Si, non, pero non saliu do Bloque. Dixo vostede, pareceu-me entender, que salira dos traballadores dali, non do Bloque. A ver, a moción ven... Do Bloque. A ver, a moción presenta aí o Bloque, pero recolle as reivindicacións dos traballadores e das traballadoras do CIAM. Pero as reivindicacións esas trasladaron os traballadores a vostede, non o Bloque. Trasladaránolas a nós, sí. Estou dicindo, a vostede trasladouse... Sí, eu tuve unha reunión cos traballadores, cos representantes dos traballadores e das traballadoras. Volvo a repetir, porque sei o que ocorriu, o sea que volvo a repetir, volvo a facer a pregunta. Está seguro que os traballadores lle trasladaron a vostede esas reivindicacións? Eu estaba na reunión, sí. Vale. Sí, está seguro? Está seguro? Estou seguro que estaba na reunión e que falei cos traballadores e as traballadoras. Con que traballador estaba na reunión? Dali do centro, con quen? Dígamo, eu sei o que ocorriu. O sea que pode mentirme o que lle dé a gana. O que queira.
puña a moción encima da mesa, explíquea, pero non me veña con contos, que eu ben sei o que ocurriu. Veña, siga. Bueno, pois entonces sabe o que ocurriu. Moi ben, pareceu moi ben. Non ocurriu nada ilegal, ni nada, non pasou nada. Non. Foi unha reunión cos representantes dos traballadores e das traballadoras. Siga. Ai, Dios mío, píllano todas. Siga. Pero que pillanon todas. Foi unha reunión cos representantes dos traballadores e das traballadoras. E o concelleiro do bloque de Abegondo estaba ali. Moi ben, venga, siga. Ou é mentira o que estou dicindo? Siga. Non, diga, é mentira o que estou dicindo? Sei con quen se reuniu. E non me veña cos traballadores dali. Dígame por uns representantes dos traballadores. Venga, siga. Siga. Bueno, vamos a ver, non son elexidos polos traballadores e as traballadoras? Bueno, pois entón. Entón son representantes dos traballadores e das traballadoras? Vale. O CIAN, Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, é un centro cunha traxectoria centenaria, as súas orixes remontanse ao século XIX e foi aí a orixe da investigación agraria en Galiza. Nos anos 70 do pasado século establécese en Abegondo contando cunha finca de 300 hectáreas, edificios, laboratorios e instalacións gandeiras. Este centro do esquema do organismo autónomo INIA, Instituto Nacional de Investigacións Agrarias, o CRIDA 01 era o CIAN, e o obxectivo fundamental asignado a esta investigación e desenvolvemento en sistemas de produción de carne e leite de vacún na España húmida. Un centro de referencia tamén para os centros universitarios relacionados co agro. Un centro que sempre era unha referencia na formación dos enxeneiros das ramas agrarias. Tamén tiña unha especial importancia na transferencia desas investigacións e coñecementos ao sector, aos produtores agrarios. O centro que nos servía para este orgullo patrio, orgullo para os gandeiros e agricultores, para decir que a profesión de gandeiro e gandeira, agricultora, era importante para a sociedade e para o goberno da Xunta de Galiza. Por isto, as investigacións do CIAN eran e son únicas no Estado español para realizar traballos de investigación. Mas este pasado glorioso deu paso a un presente con grandes incertezas. A situación nestes momentos deste centro é que leva anos nunha caída en picado no que se refire a atención e apoio económico por parte da administración responsável deste centro. A Xunta de Galiza, un desmantelamento progresivo que non compartimos dende o Bloque Nacionalista Galego. A pouca altura de miras e a escasa valoración de parte dos gobernos do PP do papel decisivo que xoga a investigación pública ao servizo dun sector, o agrogandeiro, en plena transformación, é unha constante. O persoal investigador do CIAN puxo de manifesto e expresou o profundo descontento cos xestores responsables da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, GACAL, dependente da Consellería de Medio Rural. Expresan e denuncian tamén a situación crítica na que se atopa o centro, responsabilizando desta situación a Xunta de Galiza ao mesmo tempo que se explica que esta situación se puxo en coñecemento dos responsables da Xunta numerosas veces. Como ben podemos seguir en varios medios de comunicación, na última semana do mes de outubro marcharon do CIAN, Centro de Investigacións Agrarias, 7 investigadores. Sete investigadores. O que pasa é que me parece unha falta de educación por parte da alcaldía, pero bueno. 6 deles de xeito voluntario debido ao grave deterioro do que está sendo obxecto o CIAN. Os e as mencionadas profesionais emitiron un comunicado no que explican as causas da súa saída e que todos e todas podemos ler na páxina de campogalego.gal. Os motivos máis importantes e que foron os detonantes da marcha son a falta crónica de cobertura de prazas, a desaparición de xefaturas de departamentos que impide consolidar liñas de investigación e equipas estables, o manifesto deterioro das condicións de traballo coa necesidade de que os propios investigadores asuman tarefas de campo por falta de persoal, o estado desgastado e perigoso da maquinaria e das instalacións dos precintados e infraestructuras de máis de 30 anos, de
feito onte na prensa, salía precisamente que a Inspección de Traballo acaba de dar o toque á Xunta polos riscos laborais que presenta o CIAN. A situación crítica das fincas e explotacións experimentais que incumpren algúns estándares de benestar animal. Unha xestión autoritaria por parte de Agacal con falta de diálogo e transparencia, o que provocou que se minara o ambiente de traballo e a motivación do persoal. A negativa a prorrogar a estancia dunha das investigadoras máis destacadas do centro, baseada nun informe feito ad hoc, cheo de inxurias e falsidades que a calumnian profesional e personalmente. Esta fuga de persoal, como é lóxico, deixou ao CIAN nunha situación moi precaria e fai evidente unha crise de traballadores e traballadoras que levan tempo denunciando. Esta situación crítica do CIAN tamén afecta ás estacións experimentais de Marco da Curra, a Pobra do Brollón e Salceda de Caselas. Dende o BNG non entendemos que se siga poñendo trabas, que se siga desmantelando de maneira sistemática o noso principal centro de investigación agraria e rexeitamos esta actuación da Xunta de Galicia contra a investigación pública. Por isto, o grupo do BNG presenta a seguinte moción para o seu debate no Pleno do Concello de Abegondo debido á fonda vinculación que o CIAN ten co noso termo municipal. É por todo isto que propoñemos os seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a elaborar e pôr en marcha de forma urxente un plan de recuperación do CIAN e dos centros asociados de Salceda de Caselas e Pobra do Brollón, que contemple como mínimo a reposición íntegra de persoal investigador e técnico, a modernización e mellora de infraestructuras, instalacións, equipos, maquinaria, xestión transparente e participativa, orzamento adecuado que permita reverter a grave situación do centro de investigación. Moitas gracias. Eu só lera, non entenda como a falta de educación, que eu só tiña leído. Vamos a ver, eu agradezolle moitísimo o interés que ten, non solamente por ese centro, sino tamén polo que hai en Salceda de Caselas, a máis na Pobra do Brollón, que son dúas parroquias de aquí dentro do Concello de Abegondo, están aí as instalacións. Agradezolle que, evidentemente, sexa o interese polo centro de investigación, xa que sea un interese altruista, non é un interese electoral, nin de xente do bloque que está ali dentro, nin nada polo estilo, nin representantes do bloque. Agradezolle moitísimo ese interés. Pero mire vostede, volvese a equivocar outra vez do sitio onde hai que presentalo. Vostede ten representantes, se funciona como partido político, dígalle a algún dos seus diputados que veña por aí dar unha volta ou dar un paseo, que lle informen os representantes dos traballadores, e tal, se ao fin e ao cabo son da CIGA, mas son do bloque, poden facelo, e que queden en contacto, que presenten unha moción no pleno do Parlamento, ou que presenten unha pregunta parlamentaria, ou que presenten unha proposta de lei desta historia. Mire, conozolle perfectamente este tema. Evidentemente, claro que estou preocupado, ou estamos preocupados polo debir do Centro de Investigacións Agrarias. Non sei a quen é debido. Si sei que está nunha deriva moi mala. Evidentemente, a mellor culpa tenna todos, non solamente a administración, senón tamén parte, ao mellor igual, outra xente, que non vou mencionar aquí. Excesivamente politizado sempre tuvo o Centro de Investigacións Agrarias, de aí saliron conselleiros, saliron directores generales, subdirectores, saliron cargos da administración autónoma. Eu entendo que poida estar politizado, ao mellor non debería. Eu xa no seu momento intentei, na miña corta estadía de conselleiro, dixenlle ao presidente que iso que había que especializalo, tiña que haber doctores, pero que non se meteran nos temas políticos, porque daquela aí sí que xa rematamos, porque cando está gobernando uns, protestan os outros, e cando gobernando os outros, protestan os uns, porque eu tampouco non lle vin moito avance cando gobernou precisamente nesa consellería o Bloque Nacionalista Galego durante 4 anos, non lle vin eu avance ningún, pero ao mellor igual estou equivocado, daquela época non vexo tampouco que houbera, tampouco non creo que protestaran naquele momento os traballadores. Por lo tanto, se quere facer unha reivindicación dese tipo, creo que ten os argumentos válidos perfectamente cos deputados que hai no Parlamento que o presenten. Mire vostede, eu coñezo ese centro, e coñezo tamén o que había en Buenos Aires, que tamén é similar a este, foi financiado polo Banco Mundial con sede en Washington. Alá, fai moitos anos que ainda se estuvo acabando de pagar esa financiación a finais dos anos 90. Conócelle perfectamente o que ali hai, mas tamén os que están ali dentro. E tamén o motivo polo que marcharon cada un dos investigadores que había. Non é todo o que pon no periódico, está ben,
pero tampouco non sempre lle faga caso o que pon, como dixo, o campo galego. Aparecía no campo galego. Na página web O campo galego, me parece non entender. Non será algunha publicación de algún partido? os que marcharon, Sei, non. puxeron os motivos polo que marcharon. Sí, sei, non. Non é que publicou Campo Galego, non, publicou o que lle mandaron os que... Perfectamente. Bueno, pois os motivos había que sabelos perfectamente, que ao mellor se cadra hai outros. Pero, bueno, independientemente deso non vou entrar porque creo que non é unha función, non é unha función do pleno do Concello, evidentemente, interesarse, como se va a un colegio ou un centro de saúde, podemos interesarnos, pero, bueno, de calquera forma, é un centro independiente, non ten nada que ver co Concello. Eu coñezo aquilo e estou facendo as miñas negociacións tamén, a ver si, evidentemente, iso cambia desde fai moitos anos, que non é fácil. Nin é fácil por parte da Administración Autónoma, ni tampouco é fácil por parte dos traballadores que están ali, e dos doutores que están ali, que, por certo, a maior parte deles pois teñen unha edade avanzada xa. Evidentemente é necesario renovar, que agora espero que tamén se renoven os investigadores agora. E cando aprendan que non se vayan. Porque, mira, é moi fácil criticar e marcharse, tamén. É moi fácil criticar e irse. Respeto moitísimos máis os que critican e están ali e non se trasladan. Eses respetos. Os que critican e se van, un pouco mérito me dan, así de claro. E ao mellor se cadra hai outros motivos polos que se foron, que tamén os coñezo. Dito isto, evidentemente, como comprenderá, vamos a votar que non, por unha moi sencilla razón, porque non é competencia nosa, e, desde logo, síguenos preocupando a situación do Centro de Investigacións e seguiremos, polo menos, no que sea a nosa influencia, intentando, personalmente, desde logo, que a mí me gustaría, estamos a punto de darlle unha licencia para facer a segunda fase do banco de xermoplasma, que levaba aí pois tamén con certas dificultades de a súa construcción. Non sei para que lle sirve, eso sí que xa non sei, que non son nin investigador, nin tampouco son doctor, nin nada polo estilo. Non é un problema do Concello de Abegondo. Insisto, eu sugeriría, home, porque eu das que presentou das mocións, sugeriría que algunha vez presentara algunha que sea para o pueblo, para a xente de por aquí. Pero, bueno, usted pode seguir presentando as mocións que estime oportuno. Moitas gracias. Votos a favor desta moción, votos en contra. Seguinte asunto. Este día, nós estamos para elaborar o presupuesto, Landino. Digo yo con todo a miña boa fe e o meu corazón. Vamos a ver, nós que usted pediu para ali ao lado da igrexa de Montouto, de que se arranxara ali un cacho que hai, que é propiedade da igrexa. Xo sei, estou dicindo que vostede o pediu. O aparejador fixo unha valoración, non sei canto é, pero, querido amigo, nós para poder metelo no presupuesto ten que haber unha petición por parte do propietario, igual que fixemos noutros casos, como na iglesia de Horto ou na iglesia de Meangos, de que ten que haber, porque ten que contratalo eles. Nós non podemos, nun terreno que non é noso, non podemos. Co cual, estamos elaborando o presupuesto do ano que ven. Se quere que entre, dígalle ao representante da iglesia que efectivamente que o solicite o episcopado, que é o dono do terreno. Nós non podemos actuar ali sin que o soliciten e que pidan eles, que despois vamos a ter que dar os cartos a eles, e teñen que contratar eles. Fixémoslo agora recientemente cos cruceiros bonitos. Querían reparalo, demos unha subvención, que recordar, de 12.000 euros, pero contrataron eles. Non podemos meternos o Concello que non é unha propiedade nosa. Digo yo como suxerencia, simplemente, que vostede me insistiu, eu como comprenderá, eu que non lle vou facer, porque tampouco non lle quero sacar o protagonismo a vostede. Vostede é o que o solicitou. Pois daquela, olle, diga yo ao cura ou ao arzobispo, se ten. Eu se non deixo, eu teño o teléfono do arzobispo, o móvil. Sí, estou dicindo que sí. De feito, este día...
Sí, pero que aquí o representante que hai que solicitou foi vostede. A quen lle ten que trasladar, creo que é o cura, que é o representante da igrexa. Pero bueno, vostede se o quere trasladar aos veciños, traslade. A cuestión é que se vostede o quere facer ou non, vostede tamén pode falar co cura, Home, vamos a ver, Blandino. Volvo a insistir. Se nós quixéramos efectivamente facer, xa o facíamos nós directamente e falábamos co cura, pero bueno, foi unha proposta súa, non foi é máis da asociación de veciños ou duns veciños que había ali. Por lo tanto, estou dicindo que eu xa leva máis disto, estou sugerindo que eu podo metelo ou podemoslo meter no presuposto, pero para iso ten que haber unha solicitud da igrexa. A parte de todo eso, vostede en algún momento se veu reunir ou ter unha reunión con el porque o proxecto presentouse na iglesia e eso sí que non influín en absolutamente para nada. O meu rei collerío aquí do aparejador, daría o aparejador e presentaría ali. A mí parece moi ben, pero se non hai solicitud, porque nós non podemos facer ali, non podemos entrar. De feito, Alberto, que este día que estaban facendo que era o proxecto da pista que vai para ti, e preguntaba ao aparejador se faltaba aquilo. Dixen, non. O que vai para ali, para diante da casa de tua nai. Non, dixen eu, non, porque hai unha petición feita para facer ali algo, non asfaltalo. Claro, o feito lógico é... De aí veu o doxo, porque estábamos, como sultou no aparejador. Vale, venga. É unha sugerencia, querido amigo, nada máis. O que teña que facer un concelleiro, como non fala o propio concello, tamén roncalle... Perdona un momentiño, non o entendiches perfectamente. Paquita, dirígete a don Fernando, dille que efectivamente ten que facer a petición, nós vamos a meter no presuposto, pero ten que haber unha solicitud por parte da Iglesia. Dille a Fernando, xa está, solucionado, xa que vostede non quere facelo, pois xa está. Mire, eu quixe, estou dicindo que eu quixe, de alguna maneira, dixécheme que era o Concello. Dixécheme que fora o Concello, que tamén nos valía que o Concello non fixera. Bueno, pois xa está, vai falar Paquita. Paquita, encárgate do asunto de que faga a solicitud do episcopado. Vámonos meter no presupuesto a proposta súa. Venga, xa está, alá. Rogos a preguntas. Esta vai para Alberto. Discúlpame previamente, pero... Lle pido disculpas. A mí nunca me pide disculpas cando se dirige a mí. Retomando unha pregunta que xa fixemos no pleno do mes de xullo e que quedou sen resposta porque non estaba o concelleiro de Transparencia, volvemos a preguntar. En que estado se atopa a elaboración da ordenanza e usos de centros sociais a que se fixo alusión ao comezo da legislatura cando o BNG presentaba unha moción ao respecto e se votou en contra porque xa se estaba traballando no tema? Perdón, unha moción de... Unha ordenanza de, perdón? De usos dos centros sociais. Pois contestarei no próximo pleno e digo como está, non te preocupes. Siguiente pregunta, que lle contestará no siguiente pleno e diráche como está. Perdona, non estou a ira. Ten a equipa de goberno algún plan de limpeza e desentullo de cunetas, javias, balos e sumidoiros para evitar as escorrentías que están a sufrir algunhas parroquias? Ou como cando foi o do lampo, vai dicir aos veciños que collan a azada e limpen? Non entendi moi ben o último. Que quixo dicir? Acórdase cando trouxe unha de limpeza das silvas e todo eso, falamos dun lampo, que en Verdoña non sabían o que era un lampo, dixo que os veciños colleran e foran limpando as cunetas? Non dixen iso. Dixen que unha señora... Está grabado, Vale, por daquela equivoquei. Dixen que efectivamente que unha señora que viñera que rompera unha media cunha silva, que viñera desde a lei de arriba, dixenlle que o home, en vez de venir aquí a protestar, que uxera un lampo ou un fouciño e que cortara a silva para non romper outra vez unha media, que tampouco non creo que lle costara moito traballo. Home, se os veciños, como facían antiguamente, apastaran as vacas polas cunetas, non había toda esa maleza. Evidentemente, aquí vamos facendo o que podemos, limpando as cunetas cando podemos. Iso que hai 3 tractores e 3 tractoristas, pero o concello é moi grande. E logo despois vanse limpando as cunetas cando hai algunha hora. Siga, outra pregunta. Esta non sei se é para o señor alcalde ou para Alberto. Bueno. Están todos os centros sociais do Concello dotados de produtos de limpeza e do material mínimo de aseo?
Eu respondo a Alberto. Sí, isto creo que xa saliu, falámoslo nunha comisión. No, eu digoche que che dixen naquel momento. Hai un servicio no Concello que se encarga de repoñer todo eso. Houve algún caso onde se repuxo esa semana e o fin de semana que houve utilización dos locales, o luns xa non estaban. É dicir, hai xente que fai un mal uso dos locales en algún aspecto, en este caso, pois sustraendo os produtos de limpieza que se repoñen. Se hai algún centro, volveremos a mirar e volveremos a repoñer, pero eu desde aquí tamén pido a xente que sea cívica usando os locais e cos produtos de limpeza, pois tamén, non? Vamos, non vai a ser ese o problema no uso dos locales. Que non hai produtos de limpieza no Concello, que os gardan para que non os collan e volvenos a usar despois cada vez que os necesitan. E cando usan o centro social, van a elas, encontran o sucio e limpan a elas o centro. Claro, eu vou decir. Tamén me pides perdón así. Perdona, alcalde, perdona. Non sea solamente Alberto, eu non sei se che gusta máis Alberto, que eu tente máis cariño a Alberto que a min, coño. Eu tamén... Non, vámoslo deixar aí, vamos. Averiguaremos o asunto. Vamos! Ten pensado a Concellería de Cultura crear na Biblioteca Municipal algún clube de lectura como xa acontece en outros concellos e deste xeito fomentar a lectura, a sociabilización, o contacto interxeracional, o debate, o coñecemento de novas obras literarias e sistemas literarios e o espírito crítico? Pois non, para min. Voulle contestar eu. Paquita, se quere contestar, que conteste. Pero, en este caso, vou contestar eu. Mire vostede, é unha das iniciativas que temos para o Pazo da Cultura e incluso para que os rapaces que incluso estén preparando unha oposición pois que podan estudiar a calquera hora ali e que teñan un sitio de lecer e ao mesmo tempo están encargadas as técnicas de cultura de facer unha proposta para iso. Tan pronto como inauguremos, axudicamos o tema do amoblamiento. Estamos por rematar a ver se aí na primavera o podemos inaugurar e poñer en funcionamento e así desta maneira xa comprobará que hai este tipo de iniciativa no Pazo da Cultura. No caso de que se cree dependendo do horario, o mellor participo eu, aviso. Sería unha honra para todos nós. Creo que a Corporación Teira estaría honrada de que vostede viñera ali a participar e que estudiara ali. Hasta se cadra algún día, igual que antes podíamos facer co Lampo e máis co Fouciño, igual voulle eu a leer tamén eu ali ou a biblioteca. Bueno, pois mira, eu daquela será, non sei, pois a mellor igual estou un pouco fora de lugar. Vive un Beldoñalajo onde vivo? En onde vive un Beldoña? Sabes a muller que estaba casada con Santiago de Beldoña? Sí. Bueno, pois ela serviu por esa casa. La de Salgado? Sí, home, foi a escola con mi irmán. Non me... Perdón, acabou, sí.